Un home alto, delgado, de entre 40 e 50 anos. É a descripción dun exhibicionista que fan as veciñas da parroquia de Morás, en Arteixo. Vírono en repetidas ocasións en distintas aldeas da zona. Conduce un coche grande tipo todoterreo e baixa del espido. Carmen e Milagros son dúas das veciñas que viron o exhibicionista. A última neste camiño unha tarde que andaban paseando, pero non foi a única. No medio da carretera con todo o aire. E non nos dixo nada, corremos detrás dele con un pau. Chegou ali máis adiante, volveu a facer o mesmo sistema, volvemos a borrar, espera eu. E daquela volveu a meter, máis adiante volveu a facer o mesmo, volvemos a borrar, e daquela borrei por un sobrinho que había cerca. E o sobrinho non sentiu nin nada, que o camiño me acolliu e marchou, nós non vimos máis. E só vin cos pantalóns todos embaixo de todo, co elástico cuidadiño, trae uns calzoncillos lindísimos, pero estaba como cando su madre lo parió. Pero eu, como había así a Jamarzó e Montolada e había arbas, pillei un polón, así dunha pola, e puxena no carretillo, que eu se ven ao alto dele, me bota a man e eu doulle onde lle caíran. Cóntano con humor porque non chegaron a sentir medo. O home fuxiu cando lle fixeron fronte, pero coinciden en que non se atreverían a andar soas. E va sola, su cara bota chamán, e non dixo nada. Ven unha sola por aí, como vai esa señora moitas veces. Mete a man, mete no coche, marcha con ela, pa onde vai? Descríbeno como un home de mediana idade que conducía un coche tipo todoterreo. Un coche así escuro, parecido onde do terreno, non era todo terreno, un destes coches que aliron agora novos. Pero outros sitios din que trae de outra maneira, non se pode explicar se é o mesmo, niso non. El moi maior non se fai, ele é alta así, ben escanaveirado, pero moi maior non é. El sobre 45, 50 anos. O caso que contan foi hai algo máis de mes e medio, pero recentemente volveron a ver noutras aldeas da parroquia.